Benvidos aos debates de Correo Televisión. Hoxe imos falar de comida, de alimentación, pero de, de alimentación eh, que está máis no papel ou nas redes ou nas fotografías, desa moda, desa paixón polos alimentos e desa obsesión que hoxendía temos todos de sacarlle fotos e subir o que imos a dixerir eh, minutos despois. Foodies, bloggers, instafood, foodporn, son termos que a día de hoxe están ao redor de todos nós e para falar de todo isto teño pois, unha das mellores mesas que se poderían crear para un tema como este Alberto Rivas, eh, tienes lo responsable de varios blogs, un é máis grelos outro Mr. Food Styler ¿no? sí. Eh, e eres un dos popes ou pilares desta de, de esta tendencia non? de, de levar a redes o mundo da gastronomía Benvido Boas tardes E eh, Grace Castro, que xa estivo aquí falándonos de mil aventuras, pero hai unha que sempre continúa. Estivo o Hotel Mercadillo, estiveron os showrooms que organizaches durante anos e anos, eh, un dos millóns brownies que con na miña vida estaba feito por ti, perso non ten nada que ver. Eh, pero eh, ela é, eh, o proxecto sempre continúa con, con Grace Castro é eh, Oniva Gastronomic, que nestes momentos está a mudar un pouco o concepto e tamén a imaxe. Ben vida. Moitas gracias. Pois pues falamos todo isto. Eh, vou contigo primeiro e deixo el pro final. Victoria, eh Victoria Morales. A Victoria coñecina un día que fun a ver un libro de receitas que dara e a partires de nace un blog que se chama Taller de Azúcar e aquilo que pareceu que parecía pois unha, unha iniciativa inocente, case, case un, pra, pro un ámbito da familia, acabou convertido nalgo máis e hoxe en día Si que ás veces dun xeito como moi espectadora, aínda que si participante, estás a formar parte dese mundo dos bloggers gastronómicos galegos. E se alguén lle gusta comer e desfrutar dunha boa mesa, é este home. Na súa vida diaria é consultor, pero o que lle encanta é sentarse nun restaurante, que teña un bo servizo e que teña unha boa carta e uns bons viños. Sí, boas tardes. Que boas tal, tardes. Carlos? Falemos, falemos un poquiño en xeral, non? Eh, para comenzar. Eh, moda, canto ten de moda, canto ten de que por fin se lle dá a cociña o lugar que lle corresponde é a evolución lóxica despois dese boom dos grandes cociñeiros que foron as as modelos dos 90, pois pues acabaron hoxendía ocupando pois pues, David Muñoz ou Adrián moito antes. Como, como, como podemos explicar este momento? Hombre, en principio, como, digo, é moda tamén, temporal, porque salieron novas tecnologías, pois pues, como falabas antes, de Instagram, novas redes sociais, Então tamén, pois pues, a cociña tamén deu ese paso de que as persoas gusta de facer fotos de que van comendo, e logo despois tamén eh, os restaurantes se pusieron moitos deles no carro de decoración, de crear un ambiente, que te dá unha experiencia realmente, porque en eh, moitos lugares os que vas a comer, que vives unha experiencia, aparte de comer eh <coughs> fantásticamente, pois pues, eh tanto a decoración como ambiente, como a música. Bueno, hai un un conxunto de cousas que que bueno, que están de moda, pero realmente tamén supoñen que xa demanda do público que buscaba tamén algo máis a hora de sair a comer, ou ir ou ser algún lugar. Despois, claro, compartes a información, pois pues, como, como falabas antes de Instagram, pois pues, eso, faso unha foto moi chula, ou non tan chula, e comparto a foto, digo, que tamén é un canal de venda para os restaurantes, ou para hoteles, ou para viaxes, para que o público que non vai habitualmente vexe esa foto e acabe pues, indo a ese lugar e compartindo a experiencia tamén. Porque aquí se cederon eh, os, dous, os dous extremos, non? Eh, xa chegados a este punto. Un era, que non sei que restaurante eh, fixera uns pratos que eran un pouco curvos para que a foto salida perfectamente e outro era eh, un restaurante non lembro cal, no que proibían sacar fotos porque dentro do momento que o prato saía da cociña ata o momento en que se desgustaba os tres minutos da foto o filtro a subida xa non estaba a comida no seu perfecto estado Sí, es que hay restaurantes que, que sí que, que les gusta, y como tú dices, incluso ya la decoración de la mesa o el plato te favorece esa foto. Es como un escaparate de su, de su local. Y yo creo que, que son los más perfeccionistas de, del, del plato que han elaborado aquellos que no quieren que, que hagamos la, la foto, ¿no? Mm. Que dicen, bueno, es, tú vienes aquí a, a degustar y a disfrutar de lo que estás comiendo y no tienes que estar haciendo fotos es que algunas veces somos muy pesados igual la foto dura cinco minutos ya estamos depende de, del sitio y de pero bueno algunos sí que lo consideran como decía Alberto un escaparate y se han apuntado al carro de, del Instagram y de las demás redes sociales en cuanto a fotografía de, de lo que estamos comiendo Alberto la comida sí. hoy en día es lo que decía Alberto una experiencia sí eh, eh, depende también de cada cocinero o cada autor que la vendela. hai xente que vende unha experiencia gastronómica únicamente e hai xente que vende unha experiencia global. Roncero en Sublimotion vende a experiencia global, dende a de decoración da mesa, que a mesa convértese en, en elemento interativo, ata elementos que aparecen flotando no seu comedor, e, e despois hai o que ti decías, non? Fat Duck, un dos mellores restaurantes do mundo, foi o cociñeiro, foi o que proibiu sacaros as as, fotos, as imaxes para para redes sociais porque decía que cando el servía o plato a, a degustación óptima eran as condicións que el que el establecía, non? Eu creo que nada podemos ou eu creo que nada é mellor nin peor, simplemente ter claro a idea e ter claro o concepto neste mundo eh hoxe máis con redes sociais todo está permitido mentre eh, podamos facer un uso correcto da tanto das redes sociais como a aproveitar o máximo a experiencia gastronómica, non vexo cal é o cal é o problema, non? Tiende cando nace o IVA, o IVA nace aproximadamente hai 4 4 5 anos, 4 anos, 4 anos. Si sí. sí que eh colliches ese momento xusto, ti sí. viviches sí, sí. toda a evolución, sí, non? Si sí, si é certo, é cando empezaba todo este boom das redes sociales, digamos, non? Eh si sí que hubo Porque Facebook si sí que non foi tanto unha canteira para este tipo de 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 si sí, de uh -huh. de paixón, pero a chegada de Instagram que é unha plataforma de de fotografía, claro, eso son sí, fotos, pero claro. que se va texto e compañas sí. as cousas, pero pero e, como É que eu me lembro de que usaba Instagram aos principios, non? era máis fotos pois de paisaxes, máis fotos de eh non moita xente coñecía Instagram naquel momento, pero despois unha vez que se empezou a facer, digamos, eh a máis competencia, non, de Facebook, de Twitter, eh pois a xente empezou non a utilizar pois co mesmo obxectivo que Facebook, compartir, o xa estaba moi distorsionada a idea, non, de compartir unha paisaxe ou pois iso a xa compartir parte da tua vida, non? Eso claro, é o que difiere si podes compartir unha experiencia. Eu estou a favor, por exemplo, de que eh, os locais, os restaurantes, eh, os negocios usen as redes sociais porque unha publicidade gratuita e moi rápida e efectiva. Eh, entón, si, estou a favor bueno, É maravilloso, despois falaremos deste tema Dos menús do día, como melloraron ¿no? Os menús do día nesta cidade, hoxe en día podes comer como un marqués é. Por entre unha media de 14-12 euros, 9 incluso, entre 9 e 14 euros podes comer como un auténtico... Si, sí, marqués. pero eu creo que é unha, unha mezcla non tamén da, da situación da crisis e da, e da competencia, da alta competencia que hai, porque cada vez hai locales, máis locales e con... E con unhas cualidades moi altas, con unha boa cociña, con un bo trato, con unha personalidade eh, diferente. entonces claro, canto máis alta a competencia, Que... Pero, que... O que quería dicir, falamos tema, é que ti, por exemplo, a golpe de lunes, porque agora xa hai algúns restaurantes que o lunes xa comenzan o, o menú, eh, ti podes, golpe de lunes martes, ti podes mirar todos os menús nas redes sociais. Xa non... sí. Claro, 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 xa, xa tes acceso claro. a todo. Eh, outro tema que a mí eh, fascíname e recoñezo que cando atopo un vídeo destos quedome ou nubilado mirandos, e ao final sempre digo, pero si esto único que é nata, sempre leva nata e queixo. Os vídeos estes pequeniños, creo que chamantes, taste, os vídeos de, de Facebook. <coughs> sí, eh que que son como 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 algo que está como a proliferar e ao final sempre queixo nata. <laughs> e nata. E o haldre, <laughs> moito <do> haldre, <laughs> sí. son, son o mellor que poda haber, claro. Pero tienen algo de adictivo, ¿no? Claro, porque todos tenemos ese punto de, de lambón. Sí. Entonces, claro, que Si te ves algo que. Eso, como decir, nata montada, queso, no sé qué, y un poco de fresas y tal, es siempre así como muy. muy llamativo, vamos. No, yo creo que comemos por los hoyos, básicamente. <coughs> eh, este, este tipo de medios, o que nos permite, e eh, hizo, e eh, hizo. esta foto e eh, eh, te preguntas onde isto, quero provalo, quero ir, eh, se si o ves en dous ou tres Instagrams ou en dous en dous outras redes diferentes, mm. vas, créache esa necesidade de, de teño que provalo porque falan aquí, falan aquí, falan aquí, está ben, este é un crítico non sei onde, este é unha persoa que se move mogollón por este mundillo, digamos, entón, créache esa necesidade de ter que probalo, si disfrutas, si eres unha persona que disfrutas da gastronomía eh, deste, deste sector, non? A mí o que me gusta moito de, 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 de os foodies galegos, non? que penso que se diferencian do resto dos foodies, eh, incluso internacionais, é eh, que eh, son ou somos dos que eh, os únicos que colgamos fotos da cabeza dun porco cocido. <risa> <¿no>? <risa> Con total naturalidade, e máis cando a ves dis que boa pinta ten esta cachucha, ¿no? <laughs> Temos algo de caníbales. No, tamén, pero digo, depois tamén tens que compartir fotos, tiro tanto como empresa como como persona da rúa. Fotos reales, digo, muchas veces, claro, digo, yo hago fotos para, para una web, por ejemplo, sí. y claro, digo, si pones cuatro focos, le echas laca, vista Que no sé Eso claro, había que contarlo. Claro, no, pero digo, digo, foto profesional, digo, sí. ¿es pues foto de aficionado no? Entonces, claro, digo, si vas a comer allí y resulta... que todo ese no plato no lo va a comer porque no existe, eso no no debe ser, da digo, compartes fotos ten que ser fotos reales. Fotos reales. Mira, ha anos sí, eh falando cunha cunha rapaza que me que me dirixiu nun nun proxecto, ela viña de facer un programa de cociñas. Sí. Estou falando dos anos pois pues, 95, 96, o programa se chamaba Tomates e Pimientos en antena, 3, <laughs> presentado por Meira gómez Quem. E então tiñan a a unhas señoras que eran as que preparaban as cousas bonitas que non sei sé si, se si, si se denominan así, pero en momento creo que se denominaban algo así como Home Economies. Non sei sé por que se chamaban en aquel a, momento. Agora teñen un nome, porque de feito vin hai pouco un reportaxe de, de unha cadena de hamburguesas destas de, de tal, sí. como facían a foto do cartel, e claro, non existe nada, no non cara, existe nin o pan, nin a hamburguesa, no, non existe nada. Eso, o da laca, para dar sí. brillo, por exemplo, ao polo, non o claro. típico polo asado sí, que, que laca, A tortilla francesa metíanle papel de cocina, no medio, para que quedara esponjosa. O café le daba fairy para sí, pa coger sí, espuma. espuma. Claro, realmente en nada era... Pero a mí fascinó, me fascinó toda aquella... Pero yo creo que apreciamos la foto real, claro. lo que tú decías. Tanto eh, el que hace la foto y la quiere compartir, como mira lo que me he comido, en qué sitio eh, me está gustando y quiero compartirlo con vosotros. ¿no? Sí, sí. Que todo el mundo sepa que aquí se come bien, que me han preparado esto. Y, y de forma además pues, altruista, nadie te, te va a pagar porque haga esa publicidad. Y desde el punto de vista del que lo está viendo, pues lo que tú decías antes, ah, pues me apetece, ¿no? Y qué bien tiene que estar eso y, y al final te acaba apeteciendo ir a ese sitio. Y sobre todo si lo has visto en, en, varios, en varios portales o de, de varios sitios, ¿no? Y yo creo que ahora, o por lo menos yo lo aprecio, eh, lo que yo sigo, que no hay tanta comida de mentira. Sí. ...no sé si tú has visto o vosotros... No, ...veis no, no, ahora no, no, la diferencia... Eh, eh, ...hace eh, unos años sí claro, había sí, más sí. de mentira... ...veía esos bodegones que decías tú... ...imposible que un pimiento... De haber, ...después de haber pasado por una sartén... ...tenga ese tono, imposible... ...bueno, las hamburguesas se a hacer... ...no, pero, es... pero pasa también... Eso, ...imagínate, pero, ves el eh, web de un hotel... Sí, sí. ...y claro, digo... Mmm, ...si llegas a hotel no está ni el zumo encima de la cama... <laughs> sí, sí, sí. ...ni el albornoz doblado en forma de pingüino... De, eh, ...claro, de... digo... No. Ni, ...ni hay jacuzzi en la habitación... Sí. ...claro, y entonces claro, todo eso... en contra do, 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 lugar o que vai ser restaurante, ese hotel, o sea o que sea. Digo, tens que procurar que sean reales esas fotos, claro, do que compartes, sea, vale. digo, pero moitas veces, digo, sigando moitas, que non es, que, o, o que está ali, non, digo, existe, pero claro, se si llevas el fairy, se si llevas non sei que... <laughs> Sí, sí, no final, sí, que final también este sitio este de subir una, una fotografía a una red es también un sitio de agradecer, ¿no? O de, ou de como decir que, que estuvo muy bien. En vez de ir a falar con cocinero y sí, e decir, sí, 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 <coughs> sí, sí. a veces eh, si sube la foto, etiquetas y, sí. y es un sitio de que se que, que sintan que mm, comiches ven o sí, sí, sí. Yo pienso que pueden ser dos cosas, ¿no? Puede ser una eso. como un xesto de recoñecemento a un traballo ben feito, porque ao final non deixa de ser unha creación. Tamén hai unha componente megalómana non moi grande, non? Mira que ben como eu, mira que rico que eu como, non? Esa, esa capacidade de ego que temos que satisfacer continuamente. E despois, eh, Eu tamén penso que é moito. Pois eu non, o pe... aí vou discutir contigo, Venha. que estaba reflexionando un pouco, non. Non, sí. non, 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 non. Non tengo, un... para a mí non ten ningún punto ah. de ego. E mais dicía yo antes a Vicky, cando cando a xente me dí, "Que pasas todo o día comendo fora? Digo, "Bueno, no, tampouco, pero que a mí me gusta, es que moito, comer. Studio, mí gusta moito comer." A mí me gusta moito comer. Pareceme o mellor que que pode ter. Non, pero pero a veces é o saches un pouco así, digo, eh depende do lector. A mí me di, "Todo o día comendo e bebendo." Digo, "E tú nunca comes irrestro." Claro, día. Ah, digo. Totalmente de acordo. Eu eu, eu eu o que me refiro o que é máis, non me fío da xente que non come. <laughs> Pero nada. Eu non me fío da xente que come todos os días, <laughs> eh, tamén no, eh, no, no, hai que ter cuidado. Eu, no, no. no en cada coincido si que come, digo, de, xente que é repunante, de non me gusta. <no> eh, esto no, eso, no, eso é ah. es verdade, eso entramos no debate que é igual que cada vez máis é importante, non, todo isto que estamos esta etapa que estamos facendo agora de eh a comida como moda ou a boa comida como moda, non? trasladar, trasladar a, a educación culinaria, a educación gastronómica nos rapaces, que para min é moi importante, para evitar este sí. tipo de comportamentos cando son, cando son grandes, non? Pero... Sí que é verdade que e non digo solo na comida, senón cada rede social, todos son moi personales, son que intentan satisfacer unha necesidade de eu como individuo, non? E sobre todo, por exemplo, a que coñecemos, a que dixemos antes, eh, Instagram, Instagram, non? Que é unha rede social que apenas aportas texto, non apenas aportas unha referencia persoal, aportas unha foto con unha mensaxe moi clara de nen, disfrutar. E xa non son só eh, vacacións, eh, hai xente que pon comidas maravillosas, xinaxio maravilloso, eh, traballando, lendo, e eh, digo, eses días teñen 27 horas como mínimo, porque esta xente non fai outra cousa <coughs> que disfrutar da vida. Pero mira, vou contar, a raíz de Instagram unha cousa que, que me pasou a mí o ano, o ano pasado, que eu adoro cocido. O sea, as cousas que máis me gustan na vida é o cocido. Pero non cocido de polo cocido, eh? non, non, a cachucha, a orella, a parte gorda, o, sea, o que teña sustancia. E a mí me gusta moito cocido e subín fotos e fotos e fotos no, no ano pasado, pero de cocido. E non hai xente de, o cocido dei, o final acabéis sendo un dos... no sé cómo se llama eso los que convidan a, un, sí, a una sí, mesas a no. de sí de, de cocido pero que me llore, que este año pensé que dar a lila anécdota no vale ya todo el mundo sabe que me gusta cocido y sí, orgullosísimo es pero que este año empezaron ahora que llegaba la época a llamar colegas en plan de ¿eh, dónde se puede comer un poco cocido tampoco teño a ver claro en cocido entonces bueno sí que al final eh, a mí me gusta mucho cuando rompes esa virtualidad de, sí. y acaba siendo Mira, por exemplo, cocido de ave. Es, ese ese outra, outra outra das paixóns pola comida como algo moi noso, como algo que poderia parecer unha alimentación que non pega con este tempo porque non podes facer un cocido chic. Claro. O sea, o cocido... No, a, a, a idea de ese evento surgiu entre catro no, amigos... No, Grace, no. Podes poñelo bonito. Pero <laughs> no, o chourizo ten que estar ali sobre día o grelo. Vi fotografía unha fotografía dunha ensalada César que non tiña nada que ver cunha ensalada César. Era como unha miloja, non sei de que estaba feito porque solo vin a foto, de dúas láminas que intuyo que serían o bacon e algo máis, e quizás o polo, eh, e, e despois polo medio como unha, unha crema, Sí, eh, dúas follas. Como así. claro, si. Sí. ver, no, no, no. Estou contigo, eso non o comparto. Pero... Cocido Dei, que por exemplo, as redes para poñer en valor o cocido claro. si sí que eh, este momento está a ser moi importante. Foi pues un que a túa que tivemos tamén un día ceando nun evento e tal, e então a idea era eso, darlle valor ao cocido e utilizar o cocido as redes sociais para facer algo. Entonces, de, estamos en un cuarto de lo que hacemos y empezamos pues, en plan de tres mesas, en vez de, de, de tres fueron doce. Y bueno, la idea es que, que comiendo cocido, en cada lugar, ahora pasamos por unos 60 lugares, pues había Londres, Barcelona, Madrid, Canarias, Portugal y tal, en cada lugar donde comías era eh, supuestamente el mismo plato de comida, pero variaba muchísimo de un lugar a otro, y experiencia variaba también, digo, porque pues, si aquí era el restaurante mmm, Casa Pepe, en Astorga, en no sé dónde, y en Sevilla, en otro lugar, la misma comida variaba muchísimo. Entonces, claro, como experiencia es fantástico. Compartir una comida que mmm, todo el mundo pensaba, cocido. Digo, no, y al final todo el mundo alucinaba con las creaciones de cocido que aparecían por ahí. Y, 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 y darle ese valor cocido. como plato tamén moderno, evidentemente. Digo, Totalmente, que... modernísimo. Sí, sí, Unhas claro. boas croquetas de cocido son a cousa <laughs> máis moderna do, do mundo. Eh, falemos do que, do, que, do que deixamos antes un pouco enriba da mesa. de mm, Volvendo a este momento, o certo é que o que dicíamos en día eh, xa non digo de carta, porque está recoñecidísimo eh, a, a trayectoria non? e a profesionalidade dos cociñeiros que hai nesta cidade, Pero, pero sí, que a nivel de menú de do día a día, son espectaculares. Os prezos están moi ajustados. E mm. despois que volvemos ao que diciaste, son moi equilibrados. Sempre hai verdura, sempre hai peixe, carne, legumes. Claro, demanda do público tamén. Demanda do público, ingenio dos hosteleros, e dicir, vale, pois pues por 12 euros ou 13 ou 14, podo facer esto. E, claro, entón, acaba facendo un escandallo... De cada, cada semana, decir, vale, pues de primero va a haber pasta. Pues en vez de ser pasta más normalilla, pues matarte un poco. Pues pasta con verduras o con mejillones o qué sea. Me ha más difícil topar pasta hoy en día claro, no, claro, no, no, en pero... no un menú. Claro, no, pero. Pero es por eso, por, por la competencia. Eh, hay que recrearse. Yo pero... creo que se han recreado eh, los mismos taleros, porque. Tienen, ...tienen muchísima competencia... ...y también lo que he visto yo aquí en Santiago... ...hay mucha gente joven trabajando en hostelería... ...la Sabia Nueva trae esos platos de siempre... que se poden poner en un menú, pero presentado de outra forma. E eu creo que bueno, y... aparte de de da competencia, eh un punto fundamental é a crise, a crise o que invita é eh, a reinventarte, claro. a a refacer, a replantexar, entonces é eh, cando ti buscas as mil maneiras que, posibles de de facer, de conseguir sorprender, de conseguir estar aí, de conseguir eh atraer. Entón, eu creo sí. que un punto fundamental, é eso é a competencia Eu eh, wow, vou, se me desculpas sí, wow, sí. vou a dir outro Que creo que é moi importante, non se lle da todo o valor que temos Senón a formación do sector, También, dos profesionales sí. De un tempo es que para esta parte, eh, xa non xente xoven Senón todo o mundo, eh, pasamos de fai 30, 40 anos A uns menús que eran máis sencillos na elaboración Non, non no produto mellor, senón a xente que xa ten é unha formación alta, aquí en Santiago hai auténticos maravilla de cociñeiros ben formados que están en Santiago facendo un menú de 10, 12, 14 euros e despois vanse dar conferencias a outros sitios. 9 euros incluso. 9 eh, cosas euros Cosas moi decentes por eh, 9 premios, euros. Eh, premios nacionales de gastronomía están en esta cidade, entonces eu tamén quero romper. bueno, romper. Restaurantes recomendados na guía Michelin. Restaurante con Estela teñen, Michelin. Teñen, menú do, sí, do día. Sí, sí. Entonces, eu creo que tamén é, é moi importante eso, non é, é moi importante recoñecer porque e quizais non é todo o o recoñecemento, non, que parece que agora quizais máis, non, o que decías a superstars, non, a supermodelos dos 90, agora os cociñeiros, non? Pois eso mellore eh vou poñelo en en boganón decir que que hai auténticos profesionais e que non é fácil traballar neso, non, traballando o que me encanta a mí a a gusta moito comer entón partamos desa base, insisto, pero o que me gusta é a dignificación que fan neses menús non, da, da, da profesión é de eh, alimentos, claro, a ver, son menos, insistimos, de, de 9 a 14 euros. Con cal, o peixe non vai ser rape ou lubina, ah, sa, claro, salvaxe, o sea... Mm, eh, moitas veces os peixes, pois, por exemplo, a min a, alucíname, por xa o comín de diferentes xeitos, a dignificación do xurel. Sí, uh -huh. claro, claro. Es que claro, como como. Claro, pero antes o xurel era o peixe que No, pescada xurel marinado, tes te uh -huh. mil formas de facelo. Digo, non é frito sempre, tal, claro. hai mil formas de facelo e está boísimo, evidentemente. Y aquí, pois, pues, e un peixe barato e que se poden permitir ese... Ele estira moito do, do mercado, do, da plaza de abastos. Claro. Então, por exemplo, había, hai un par de semanas, non sei que pasou, que debían de estar eh, de ofertas, as coles de Bruselas, ou sea, debían de estar ben de prezo, que de repente coincidían en dous ou tres menú, que nun era o compañante, noutra era... non, pois pues eso, bueno, van un pouco o que está, bueno, que din que é eh, con, a concepción máis ecolóxica da... Claro, de comer comidas de temporada. É máis eh. responsable. É máis responsable. Mm -hmm. Sí, quizáis, eh, Ángel que que é un cociñeiro moi recoñecido eh, en Cádiz e eh, bueno, en toda España, pero sobre todo en Cádiz, e eh, bueno, presentou un, un destes programas de de cociña, non? Eh, era un dos xurados. Eh, tiña unha serie de documentales de fai o mellor oito 10 anos que non tiveron a mesma difusión, pero que era a dignificación do que falabas tino, sí. do que se chama peixe de roca ou pescado de roca en castelán. Este é o chef del mar. El sí. chef del mar. Vale, sí. sí. Eh ten uns, un reportaxe un, bueno, pues, era como un, un videoreportaxe sobre que cando iban un barco e como cociñaba o o mesmo pescado que comían os mariñeiros, que era o pescado que se descartaba, que non se sí. levaba as lonxas porque non era o pescado o pescado que quería a xente, non era unha pescada, non era un, bueno, pois pues, eh, unha merluza, cousas de de entidade, non? eh e eh, decían os os mariñeiros que bo está non eh non como así el eh, facía un menú que ten eh, dous estrellas michelín creo recordar e eh, peixe de roca Por qué? Porque si sí que é verdade que co produto é moi importante, pero tamén saber tratalo, saber como se pode. Esto vén un pouco o tema de adaptar, ¿non? Pódese facer vos menús e menús traballados co que diste, non? Co produtos de temporada. En... non é menos malo o xurel que é un producto produto diferente, pero sabendo tratar de maneira adecuada. Bueno, eu reconciliei con xurel, porque é comía, claro, claro. Eu <laughs> <claro, risas> tiña algún tipo de trauma, por exemplo, se comía asado <laughs> con limón, frito, con unha ¿no? chá de limón, <laughs> então si pues claro, despois claro. Sí, claro, en claro. cambio con los de churel completamente sin una espiña Delicioso. Tiene la única da mesa, porque esta señora lo está dejando, que cocinas. No digo que vos no cocines pero que cocinas Yo lo dejo para momentos privados. Que publica recetas. Que publica recetas. Claro, Tite es otro tipo de seguidores, ¿no? De gente que lamemos a pantalla cuando vemos, por ejemplo, las orillas otro día. Sí, supongo que, supongo que sí. Eh, yo creo que hay, hay dos tipos de, de lectores de, del blog. Los que buscan la cocina clásica, estudiantes que alguna vez me han preguntado, mira, y, o mis propios hijos, ahora que están fuera de casa, eh, que quiero hacer la, la crema de calabacín. Por ejemplo, algo muy básico, ¿no? sí. que todo, parece que lo tenemos superado, pero hay gente todos los días que empieza a hacer cocina y necesita lo básico. Una cosa, ya o sea, que estamos aprovechando sí. he hecho la crema de calabacín. Quesitos no. Quesitos sí. <laughs> quesitos sí. <laughs> no, yo no. Yo te pongo sí Yo no. <laughs> quesitos sí. <laughs> yo quesitos no. Yo prefiero poner ni un yogur. Ah, yo he puesto de quesitos porque, bueno... Yo quesitos no. Yo de, no. De... Pero, ¿sabes que me gusta <laughs> muy? que te hagas esta reivindicación, porque acabas de quitarte todo tipo de salavismo <laughs> absoluto. Ahí te lo yo, Sí, totalmente, que digas, no, yo le pongo un chorro de nata, de no ah, sé sí no, qué. Ah, no, no, quesito. quesitos. No, no, a, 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 a de, de calamartín me sí. A mí no, a, mí no, a mí no, pues no, no. yo quesito no. Tú no, <laughs> tú no <¿verdad? risa> somos no, dos, dos contra Le quita, le porque quita ser vos... sabor al calabacín. No, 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 eu tampouco lle boto quesitos, non, quesitos, entendemos as porcións, estas pequenas. Sí, sí, no, sí, no, sí, no, no, no. Sí, sí, en parte no. porque non podo, pero a min gustan os sabores naturales, A min gustame a mí comida, non me gusta, non me gusta. No, pero no. bueno, pues a min gustame A min nosa me que teña un toque de, <laughs> de... Exacto, exacto. No, pero por sí. exemplo, eu es que... faso mil cremas de verduras verdura, mil sopas e sí. digo, "I calboa un cambio", pois pues, calitó claro. leva ugas e vou cambiándose. A de calabaza, por exemplo, faso moitas Y cada, y, y cada día es diferente, digo, porque hoy especias sí. de una manera, mañana le pongo puerro, pasada no sé qué, digo, nunca... A sabes, mí también digo. me gusta combinar sabores, pero sí. no me gusta que, que sepa a lo mismo todo, ¿sabes? Claro. Si la crema sí. va con quesito, le echas quesito toda a todas las cremas, todas sí. las cremas se sí. van quesito. No, pero digo, en la de calabacín, sí. por, ejemplo, por ejemplo, no uso salsa de tomate, no soporto salsa de tomate no. porque claro. tapa todos los sabores, por claro. ejemplo, claro. pero digo, hay todo el mundo, eh, salsa de tomate, ¡chum!, sí. y digo, pero, por favor, ah, sí, pero eso sí. No lo sabía. Oben, okay. a, a salsa de tomate, as lentellas, as cremas de Ui, as lentellas, de... eu teño visto, as sí, lentellas, teño un pouco compactas, no, pero, sí, un... pero, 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 pero as cremas, con... sí. pero igual que a pasta con salsa de tomate, sí. digo, non tomo pasta con salsa de tomate, me parece mm... un tú... crimen. Hoy... a tamén. Tiene éito. Claro. Eu creo que unha das cousas que son importantes, é eh, importante reseñar eh, o que dixo Victoria, non? De os meus fillos pregúntame como se fai unha crema de calabacín. Claro. Igual isto é por todo este, este movi movimento de, de que, porque o mellor fai cinco anos ou dez anos, ningún fillo lle preguntaba a súa nai, eh, mira mamá, estoi fuera, como se hace a crema Pero de calabacín? Que é maravilloso. Que é maravilloso, non lle damos a... Ia claro, directamente ao claro, supermercado, non? A, eso, a eso ¿no? refiero, non? Que, que eso é o maravilloso, non? Eh, o achegamento que fan esta serie de tecnoloxías ou incluso esta serie de modas ou, ou correntes Da, das comidas menos populares bueno, antaño. Eu non estou moi de acordo con iso porque eu non creo que se deba a iso. Eu creo que se debe eh, da de, de educación que ti tibetxes na casa. Si na casa an, a túa nai oh. cociña, che fai as comidas ricas, o teu pai a túa nai... Eh, por exemplo, na miña casa eu cando me fun a estudiar por primeira vez Eh, o, o que facía era chamar ao meu pai, porque o que cociña na miña casa, "Papá, como se hacen as lentejas? Esas que haces tú tan ricas". Pues, eh, eu chamaba e eh, el me dicía paso a paso como se facía a receta. Eu creo que depende da educación eh culinaria que ti tiberas na Después casa. O que manter moito a memoria culinaria. Si, pues, claro, memoria culinaria. Vos, vos contar unha cousa, hoxe estou de contar cousas. <laughs> eh, sabedes? cale normalmente un dos pratos o prato de noiteboa na miña casa, non na miña casa aquí, ou sea na miña casa familiar. Lingua de tenreira. Por qué? Porque a min encántame, a min encántame, e eu normalmente non a fago, porque para un, claro. non, non me vou poñer a cocer a lingua, pela a lingua, cortar a lingua, esto falosato. Sea, sin tomate, a isto grogotio. Esto fala, e entón, como me gusta tanto, miña nai claro. normalmente en noiteboa Fai Vai. lingua porque a min fascina, a ah, min. Claro. Eso esa memoria culinaria. Sí, que, sí. No. na miña casa sempre se pagaba un coliflor. Pois porque si, a ver, porque si ese é o clásico, ese é o clásico. No, pero cada vez estou desaparecendo esa costumbre de pagar un coliflor na noite boa, está Claro, Na miña casa, non na miña casa, a miña hai o o un dos entrantes estrela e o pate de gambas. Que fai ela? Si, sí, unha Navidad eu non lembro nos meus 32 anos, unha Navidad sin pate de gambas. Bueno, e que aparte aparte menu, momentos. Eso... Hai momentos da da vida ou sí. sí que que teñen unha alimentación concreta en sí. todas as nosas memorias, eh unha festa eh mm -hmm. os, os domingos, a comida de praia. Ah, tamén. Bueno, tamén, sí, sí. Sí. Pero é es que está genial eh lo que tú dices. Yo creo que eso no se debería perder nunca. No. Tú llevas toda a vida comiéndote ese paté y y lo seguirás haciendo Claro, e tamén, o probas que che leve a ese momento o claro, por exemplo, claro. algo que me lembra moitísimo a miña abuela que eu tiño unha relación con mi, miña abuela moi moi bonita, moi cercana, o queixo de Tetilla con uvas. Con uvas. <laughs> con uvas sempre, de toda a mí, vida. o que, era o queixo, sí. O queixo, creo que era con marmelo e noces. Ah, sí, con ela tomaba con marmelo, con... pero eu non sei por qué, é, eh, eh, algo moi moi bonito, porque sempre, sempre, ainda que non queira vou me lembrar, porque sempre que teño queixo con uvas, sempre me ven a miña abuela a cabeza, bien, claro. sempre. Eh, claro, a ver, porque na miña casa tamén, pois... Pues, a pois pues a restauración, a gastronomía sempre estuvo moi presente, non medrei no sector. Pero claro, esas pequenas cousas, eh está moi ben que te que te leven, ¿no?, a esos momentos, así como un olor, como unha como un aroma. E xa e xa, que xa no para estamos rematando, eh tamén as modas o que teñen é eh, que te obrigan a ir por un camiño. Obrigánche a a a que che guste o que está de moda, ¿non? Tampouco pasa nada se non ah, no, as no, cousas, sí, Claro, no. hombre, por suposto. Imos romper todo tipo de tabús e regras, ¿non? eso eh eu creo que o que enriquece. Que unha cousa é eh, que non che guste algo e outra cousa é repugnante, eh? Vale, vale. Que aí hai unha hai unha unha diferenza. Eu creo que eh, algo moi positivo eh, como característica dunha eh dunha persoa que que sexa capaz de poder ser algo que non che guste, obviamente, non, pero cando o que decías ti, non? Estou bastante de acordo con que cando non che cando non lle gustan moitas cousas, desconfía. Eh? Desconfía. Fuxe, fuxe. Fuxe, verdad? Mm, no, e hai que probar, hai que probar de todo e saber cociñar. Lo que falabas ti antes, digo, eh, os recordos de o pato de gamba, Pois pues, o, o guai que sepas facelo ti. Ah. Igual que facelo cocido que fai tua abuela, o como sí, fai o salpicón de... No, sí, pero digo, é probar. Ese nivel... Ese no, nivel... claro. Eh, igual eh, non chegamos. É eh, eh, pero... complicado, pero... digo, eu aprendi a cociñar na miña casa e cociño. Digo, pues, non tan ben con miña abuela Como miña nai, pero cociño. Porque lle botas quesitos. Salsa <laughs> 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 de tomate. Tua nai nunca lle botaría quesitos. Sí, seguro el, seguro sabieto, que no, pero... Claro. Pero, claro pero que no se pierda eso claro sincera. no no pero igual lo hace diferente o, o te crees que lo haces diferente porque tienes en la memoria guardado un recuerdo pero pero lo importante es seguir yo es que soy muy de, de cocina nueva pero de no perder la tradición bueno es de... eh, que, que vuelvo vuelvo a Orishé eh, conocerte fue porque ti comenzaras su blog a raíz de un de un, de, un, ¿De un libro, de una libreta? Sí, donde... sí, sí. Bueno, primero fue el blog y sí. después el libro, pero todo venía de, de la misma raíz. Sí, sí pero, pero ¿había ese, ese libro de raíz eh, que, sí, que fuera de, de, de tu de, anay? Eh, de, que yo empecé a escribirlo con la receta eh. de, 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 de mi madre y del entorno cuando era pequeña. lembra una película esta que hay? Ay, ¿Cómo se llamaba? Julia, Juliet, así. qué bonita de a la cocinera, a la <laughs> cocinera <laughs> sí. y e que era que Street, que quería sí. escribir. Sí, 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 <laughs> sí, sí. Bueno, el libro de eh, original que sí, tenía, sí. que tenía Vicky era precioso, pero no entendan precioso como algo eh, estético. estético. Eh, no. no, era precioso porque tenía tanta vida, <laughs> tanta vida. Eh, estaba como, a ver, tocheo de, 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 de recetas metidas manchas, dentro de recetas. O sea, estaba sí, sí. vivo. Te Tenerlo abierto en la cocina y te salpica eh, el aceite <laughs> y hay queda Bueno, porque al final no que comer eso, sopas sí o sopas no. Sopas sí. Sopas sí, sí son sí, fundamentales. Sí, sí, sí. <laughs> no sí, sí, Ah, vale, vale, <laughs> como ves de chaleco, o moño de chaleco, no. sopas sí. Sí, sí moi sí. importante Sopa. eh por eh se estamos rematando xa, tamén saber comer, eh. Tamén é moi importante, no, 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 claro, pero eso vende aí. ¿sí? sí, sí, eso, eso, sí, es eso sí que eu penso que sí, que é eh, eh, inherente a educación non na casa. Te xe claro. me dicir unha cousa que claro. sempre eu digo aos meus amigos e hoxe que temos así este momento, por favor. Bueno, isto é unha opinión persoal, pero como presento o programa, eh, se ides quedar con alguén para unha primeira cita, nunca quedar para cear, nin para comer error, error. Porque pode ser a cousa fatal. Claro, pero aí xa sabes. Dice, se vai haber unha segunda ou non. Claro, claro. ¿Eh? Uf, eu creo que é demasiado para unha primeira cita. É importante. A mí para unha primeira cita. <laughs> é demasiado se para unha primeira cita. Se sopa. Descarta, si, descarta. Che uma, si che colle unha si che colle unha patata do prato. Si come coa boca aberta. Si taín. come coa boca aberta. Pasaba en France no? Bueno, eh, Joey no comparte si, si, su comida. comida. <laughs> eu son de si, sí porque así non perdes o tempo. Rapidinho.

e tamén saber desfrutar ou sea, xa... non vivir o momento evidentemente, sabes digo, o que falamos ao principio, digo, ir a un sitio bonito, que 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 creas é parte dun espectáculo tamén, digo, pois vivir unha experiencia, non é a comida, é a decoración, é o lugar. É todo. É a atención, junto. o trato, a vivencia, é unha experiencia non é solamente o hecho de alimentarte, solamente. e no, sino... que moitas veces a xente considera caro un lugar, pero digo, tens que vivir unha experiencia, claro. digo, e, no, e, no, te no... ten te un precio porque non é só a decoración los materiales, atención y todo, pues tengo un precio, evidentemente. O pan. O pan, principal. Es importantísimo. O pan. Fuera de aquí eso no se no. sabe. No, pero non nos esquezamos que estamos no eh, todos en torno da, da, da cociña, da comida, pero unha parte fundamental é a atención. Ay, pensé Porque que ibas a o viño. El servicio. <laughs> o no, viño bueno, tamén, o viño tamén. O viño pero... no el, <laughs> el servicio. Alguna vez se te estropea sí. un plato. Podes ter unha comida, no, pero podes eh, ser un, un chef fabuloso, unha chef fabulosa, Pero claro, se si o que está fora non che vende, non sí. é equilibrado, non está a altura, no da da cociña, non che fai ter esa experiencia magnífica uh -huh. ou acolledora, ou eh falla algo. Sí, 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 Con cal sí, moi Claro, antes é o que decías ao principio, non, que o protagonista non era a cociña, era a sala onde se facía pois pues moitas cousas, non? Se gratinaban, se facían as crepsus estas, eh, bueno, moitas cousas Después... a despois. A esa moda menos mal que pasou, eh. Pasou <laughs> no, a ser un plano. Si, eh. sí, pero non nos esquecemos. Que che facían o filete ali ao lado. Si, sí, sí eh. pe... che ida comida horrible. que sí. aínda sí. que, sí, sí. que leve a cociña todo o protagonismo agora, eh, é importante non esquecernos da, da xente que está fora e que nos atende. Sí, final... Porque aí depende de si vamos, si, si é o local ou o establecemento pero vai todo... A seguir tendo clientes para, para que, o... que todo todo a experiencia sea buena. O sea, fundamental, pero todo dende o dende o señor ou señor, señora que vende ese xurel ata uh -huh. ata o pinche que encárgase de sacar as espiñas, ata creación, ata quen sí. o pon, ata quen ilumina, todo. o, o, o final todo nos esquezamos que non se valúa solo non sa valía só na, nas guías, non se avalía solo a, a comida, avalíase todo, a calidade do servizo, dos da xente de sala, uh -huh. a calidade da bodega os accesos, que teñan accesos os restaurantes a comida, obviamente, o ambiente, o trato. A estética, o, a, todo. Efectivamente, un, o prezo, incluso. Conjunto, estrelas sí. temos agora en Compostela? Sabemos. En Compostela. Pois pues está... Una. Creo que unha de, de Marcelo. Unha de Marcelo, e sí. temos dúas recomendacións. Unha ¿no? de Horta Bradeiro e Manso. E sí. Manso, sí. sí. Son as, dúas recomendacións. As dúas recomendacións sí. de, de Michelin. Temos en Galicia 12 creo. En Galicia doce. Bueno, que non está nada mal, eh? Non no, no está nada mal. Non está mal. E eh, que, inda que non haya, ainda hay os que non estén nominados, digamos, as, as estrelas... Bueno, pero estrelas, eh... ao final, son como os Oscars. Axudan a, sí, no a vender. Sí, claro, sí pero claro. pero despues tamén <laughs> es que cumprir unha serie de características sí, sí, estéticas, físicas. <laughs> pero, digo, ainda que non haya as estrelas, hai estrelas. Hai no moitas, no sé si moitas. Detrás. Pero moitas, moitas. Insisto, dende eh, persoas que fan un menú magnífico por 9 euros con unha proposta moi clara ata pois, estou falando dos menús, hasta, hasta eh? Porque quero, pero quero que, a que xente saia. De toda a vida, claro. que, sí, que, non está moi fora disto, pero que... ti vas eh, eh, brutal o que comes ali o produto, eh, o señor que te tende sempre toda a vida, te coida e eh, sabe o que te gusta. Un pouco... Eh, eu teño un, un amigo que sempre di que élle moi difícil repetir nun, nun, restaurante que lle guste en Compostela, mm. porque como hai tantos... Claro. Que, di, no, que fai <laughs> catro meses que non vou. Claro. E eh, digo, yo, pero se, se te encanta, Pero hay tantos. Bueno, que estamos en un mes de cocido. Sí, bueno, estamos no un mes en un siguiente mes. Temporada, una temporada, temporada efectivamente. Temporada. O sea que... Maravilloso. ¿Cuán difícil es hacer un cocido en la casa? Uf, porque... Es entretenido, no es difícil. Pero, cuando... Pero vamos <laughs> corriendo, ¿eh? <¿Casareiras? risa> Hay que tener energía suficiente <laughs> para poder. Tempo, para el tempo, que el, el tempo tempo. Puedes... Para comerlo y para hacerlo sí. para las dos. Para yo me a casa de mamá para comerlo. ¿Qué sí. No se puede <laughs> hacer un cocido sí, para un. Y, no, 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 no. y, y viño, y viño. Y viño que no falta. Y orellas e <laughs> efilloas De <laughs> postre, ¿no? Por si quedas con hambre Doces salgadas. porque comer eh con filloas que tamén Eso me eso tamén eh, me sí. moito desta moda o pasión por la gastronomía de recuperar, de, porque yogas, no en claro. todos los sitios. Sí, y saladas aquí en Santiago, claro. sí, sí, claro. sí, claro. para, para comer con comer, la parte sí. salada del sí. pocillo. Bueno, y no, como... eh, qué delicioso hacer es esa pajita, esa especie es con de... con el chorizo No, sí, con sí, sí, el chorizo y con carne desmenuzada, No en muchos dos sitios, en no he prácticamente. todas las modas que suponen que que funcione, pues al final acaban... Eu Yo tengo unos amigos de Pontevedra que no conocían la filla, o sea, no, no la habían comido nunca con el cocido. É es que es eh, eh, menos típico, é sí. o eh, el cocido sí. máis normal y tal. Igual que, en, que usan no castañas, por exemplo, y más mm. interior sí. Depende dos lugares. Digo sí, que Pepe no. Teña una, un plato, Pepe Soya tenía sí. un plato, no sé, un menú de degustación de, de fillo salgada, na pedra, a pedra. Que algo como moi moi rústico, non a, fi, a fillo de pedra desta... De sí, sí. Da, da, da. sí, sí. Eh, sí pues, que no. Deliciosa. Buenísimas. son casi de papel. Sí. Bueno, que vamos a tomar algo agora. <laughs> Pedimos unhas tapas, bueno, porque outro programa sería para facer sobre o mundo da croqueta, pero eso sería outro mundo. O mundo da croqueta é maravilloso tamén. As croquetas de cantas cousas se fan, e facer rankings de restaurantes. No, no, pero eu teño favoritos de croquetas e bocata de calamares. Vale, ese programa trae Bocata de calamares. Bocata de calamares, bocata calamares tengo un ranking aí. ¿eh? Pero e en Portugal cos pasteles de nata de Belén Que ricos tamén. En Portugal tamén tiño ranking eh, de non queremos nunca. <laughs> nunca. Oye, Muchas gracias, Alberto Nada, Rivas, gracias Gris Castro, David Zotero, Victoria gracias. Morales. Gracias. Eh, podemos volver a hablar de comida. ¿eh? Claro, Muchas gracias. No veces. <laughs> Varias cosas. Primero. que coma moito cocido, que estamos no, no tempo. Que saían a comer, que, que sair a comer tampouco é caro, podese comer en, o sea, en función un pouco do peto de cada un, e que non se xa comer, comer, pois en ningún restaurante van a poñer un pero porque pida mm, cañas, viño, mm, refresco, auga, o que a cada un lle un zume, e que pidan unha tapiña de croquetas, por exemplo, ou de algo para degustar o calicefán. Coñezan a cidade tamén, coñezan a gastronomía da nosa cidade, e que o final está país paixón pola gastronomía e tamén unha paixón pola cultura, pola nosa. Marchamos. Estos foron os debates de Correo Televisión. Se a disfrutar da nosa programación e se xa moi felices.